¡Imos de pesca! ¡Ei! A ver quen de vos sabe que están a facer todas estas mulleres. Porque mesmo semella que están no campo a sachar patacas ou plantando cebolas. A verdade é que non é moi diferente do que fan. Son mariscadoras. E están a apañar ameixas. Dedícanse ao marisqueo a pé, que consiste en sacar marisco do mar sen empregar ningún tipo de embarcación. Agardan a que baixe a marea e cando o fondo queda descuberto, elas coas súas ferramentas sacan os froitos que lles dá o mar. Como vedes, a meirande parte dos traballadores que se dedican ao marisqueo a pé son mulleres, o 90% máis ou menos, e organízanse en agrupacións con estatutos que lles permiten escoller os seus dirixentes de maneira democrática. Ata non hai moito, o marisqueo a pé estaba moi pouco controlado e non se tiña en conta o aproveitamento dos recursos do mar. Hoxe, as mariscadoras respectan as zonas de traballo. Cando acaban nunha, sementan e deixan que as ameixas medren outra vez. Limpan as praias onde logo van mariscar, respectan os tamaños do produto, reciben cursos de formación e teñen en conta recomendacións de carácter biolóxico. Tamén se organizan para vixiar e para que non vaya calquera a quitar os recursos do mar sen permiso. E ademais de todo isto, tamén teñen que apañar o produto, claro. Para iso empregan distintas ferramentas, como é o caso do sacho ou o angazo, co que removen a area para deixar o descuberto o berberecho, a ameixa ou a coquina. Usan tamén o fouciño ou o ganchelo, que xiran con maña para sacar a ameixa. Tamén está o bichero ou a forquita, que se empregan para coller ourizos. O tempo aproximado entre a preamar, que é cando está máis alta, e a baixamar, que é cando está máis baixa, é de 6 horas máis ou menos, completando un ciclo de 24 horas e 50 minutos. As mariscadoras só fan recollidas polas mañás, polo que ás veces as horas non lle coinciden ben. Pero xa vistes que, aínda que non poidan mariscar, traballo teñen abondo. E nada máis, acabou o mariscao por hoxe, que xa está a subir a marea. ¡Vémonos, xente!